Lugares con máis actividade a primeira hora da mañá en todo o Porto pesqueiro que se prece é, sen dúbida, a Praza de Abastos, que aínda non teñen os seus menús decididos, pois agarden un chisquiño, que imos de compras. Sargo grande, faneca, pescadilla, besugo, lubina. Temos de todo. Vamos servidos. Difícil elección, dende logo, con tanta variedade de peixe, verdade? O importante é que sexa de calidade. Eses son dos que, como a min, lles custa un pouquiño diferenciala, esta etiqueta converterase na súa mellor aliada. A xente fíjase moito neso. Miran a etiqueta toda, a especie, a lonxe da que vén, mírano todo. Sabe que calidade, que peixe de aquí, da zona de aquí, realmente aos clientes gústalle ver a que pesca de rías e a calidade de aquí. A praza de Cambados o peixe chega casi vivo. É que chega vivo. Eu, de feito, a mañán estuve limpiando uns pulpos, estaban vivos. A xente que pasaba flipaba, porque estaba limpiando, estábase movendo. E a lura tamén. A lura dáslle e aínda está viviña. Mira, claro, véselle fresca. E o peixe da mañán, o xurelo, a sardiña, eso chega sin morrer. As praceiras percorren cada día as lonxas na procura do mellor peixe para traelo ata aquí, ata as prazas. Fano agardando a que os barcos cheguen a porto. Todos os días andamos a buscalo a todos os sitios, vamos a Portonovo, vamos a Vigo, compramos aquí no Grove. Porque como de aquí non hai outro. Non, hai que ser sincero, como de aquí non hai. De feito, o turista cando vén aquí, e di, queda sorprendido. E dígolle sempre, pero ustedes cos mercados que teñen por aí adiante, por que marchan tan sorprendidos? E sempre me din, es que aquí el pescado habla, está mirando para ti, é certo. E iso nótase nun sabor sen competencia. Quédache o sabor aínda moito tempo. Despois de comela, despois dis, ah, comín ameixas, ou comín birbirichos, ou comín luras, porque o sabor queda en boca. Pa min é especial porque é peixe de, considero que peixe da ría, son regateiras que sei preguntarlle, dinme, oriéntanme. E máis, tanto é que non quero nin que mo limpen, que me encanta limpar o peixe. Fíjate hasta que punto son boa compradora. Pois non sei eu se lle darei collido o xeito nin o gusto a esto de limpalo, pero dende logo a disfrutar del sí que xa lle teño o truco pillado.